demanda máis espectáculo. As orquestras do siglo XXI en nada se parecen a esas primeiras que ocupaban os campos da festa. Entre estas dúas imaxes hai 70 anos de diferenza. 70 anos nos que as orquestras cambiaron moito. Os grandes espectáculos de luz e son da actualidade non teñen nada que ver co pasado. A mediados do século XX, as orquestras eran elegantes agrupacións musicais que xiraban de festa en festa. Nalgúnha ocasión, incluso cruzaron o Atlántico, como os satélites, que importaron de América os ritmos caribeños dos que gozamos nas verbenas hoxe. Ata hai non tantos anos, os escenarios eran responsabilidade das comisións de festas. Algunhas parroquias tiñan un palco propio, mentres que outras tiñan que construir un novo cada ano. Pero todo cambiou neste século. Chegaron os grandes escenarios móviles e as grandes inversións en tecnoloxía punta para sortear unha crise que case acaba co sector nos anos 90. Agora as verbenas moven máis de 40 millóns de euros cada tempada e as montaxes están á altura. Iluminación LED, pantallas de dúcias de metros cadrados, gaiolas, trapecistas. Algúns escenarios incluso superan os de grandes artistas internacionais. E con tantos equipos e horas de actuación, as orquestras aproveitan as últimas semanas de pretempada para poñer a punto os seus espectáculos e que as verbenas sexan coser e cantar. Así fue que empezaron papá y mamá tirándose piedritas. Que gusto sempre escoitar o gran Sito Sedes. Bueno, Tania Beiras, que mellor que a ti para falarnos de como estades, pois en xeral, a todas as orquestras galegas pois quentando motores literalmente, non? Quentando motores, claro que sí. Mira, eu hasta estou intentando coller aquí os pasos porque a Orquesta Metrópolis está de estrea este sábado. Estrea o seu novo espectáculo en Lourenzá, e vide por aquí porque estamos con Ángel, que é cantante e xerente da orquesta, preparando xa, ultimando detalles. Mira, ata cos papeles na man está. Como se presenta esta tempada, Ángel? Pois a verdad que esta 2025 con moitísima ilusión. Estamos tendo unha gran acollida. Estamos preparando todos, levamos moitísimos meses xa preparando esta xira e témola con moitísima ilusión. Ademais, estades de estrea en todo en xeral, porque tamén é certo que as orquestas xa non teñen moito que ver cas orquestas de antes, non? Agora xa exiximos máis montaxe. Como se presenta? Porque vos estreades montaxe nova, coreografías novas, todo novo. Tiramos a casa pola ventana. Este ano vamos a apostar un poquinho máis xa por o tema do espectáculo. Xa temos unha plantilla con 4 bailarinas, 4 cantantes, 7 músicos, xa somos 15 encima do escenario. A montaxe cambiámola totalmente. Vale, fixemos, duplicamos as pantallas, duplicamos a iluminación e todo por apostar por unha demanda da xente, máis que nada porque a xente necesita ver algo diferente tamén. Bueno, como ti falabas de bailarinas novas, mirade como temos aquí o elenco que están aquí ensaiando coreografías, e Noui, que nos ven dende Asturias, é a coreógrafa da Orquesta Metrópolis, e vasnos a poñer a bailar a toda Galicia. A toda, completamente. Tedes algo preparado así, algunha sorpresa nesta xira 2025? Sí, este año somos 4 bailarinas, 8 en la delantera, traemos mucho espectáculo, mucha energía, fuerza, todo adaptado para todo tipo de edades, así que nos tenéis que venir a ver. E por aquí, moi boas, cantante da Orquesta Metrópolis, ti tes así algunha sorpresa en canto ao repertorio? Tengo sorpresas, tengo muchas sorpresas. Este año va a ser el año de Metrópolis 2025, sí señor. Teñen moitas sorpresas, pero non nos contan nada porque queren que este sábado vayamos á Festa de Lourenzá, que estrean o sábado aí na Festa de Lourenzá por todo alto, e mirade que escenario máis bonito teñen, así que xa sabedes, Orquesta Metrópolis tira a casa pola ventana e vai a poñervos a bailar a todo o mundo. Eu quedo aquí, ensaiando con eles, que igual ata necesitan cantante todo de última hora. Vos ensinádeme, veña, vamos alá. Ensíname por aí, Noui, un paso, faciliño, Fátima, Tania, tío, que queres copiar aí algún truquiño para levar a tu orquestra, Tania Beiras. Bueno, sabemos como están efectivamente quentando motores, preparando todo, pero o que interesa tamén moito este salseo, Bernardo, de canto cobran as orquestras destes cachés, que claro, como cada vez é maior o despliegue, entendo que dependerá da data, cando as contratan, non? De moitos factores. Hai varios aspectos
puntos efectivamente a ter en conta e que temos que ter en conta se somos unha comisión de festas antes de contratar pois unha orquestra. Primeiro, o número de músicos, o tamaño da formación inflúe no prezo. Tamén a duración do evento que contratemos, se inclúe ensaios previos, desplazamentos longos para chegar ao noso campo da festa ou incluso se teñen que aloxarse fora. Pode influir tamén, ollo, o tipo de música que queiramos. Se pedimos un repertorio específico ou composicións personalizadas, o prezo pode aumentar, pois requiere unha maior preparación por parte dos profesionais da música. Varía tamén en función do emprazamento, non é mesmo unha zona rural, o aire libre, cunha zona máis afastada que unha zona urbana. Se un evento é ao aire libre e require un equipo especial de sonido ou protección contra o mal tempo, tamén poderá incrementar o noso custo. Popularidade ou prestixio, outro factor. As máis recoñecidas teñen tarifas máis altas ou se inclúe músico ou solistas famosos, como Tania Beiras. Tamén a época do ano. A temporada alta doita ir de xuño a setembro ou datas de festas sinaladas ao longo do ano. Nas épocas de baixa demanda, pois o prezo é máis asequible. Época, ollo, e tamén hora. É distinto o prezo dunha sesión vermú que dunha sesión post-cea, non? E se como comisión facemos cambios de última hora no noso programa de festas, pode haber unha tarifa adicional, un extra que temos que pagar, porque claro, trastornamos o seu esquema, a súa logística. Por poñer datos, que xa contamos aquí algunha vez no programa, a Panorama, a máis cotizada, pode ir dos 22 aos 35.000 euros, a París de Noia dos 18 aos 30.000 euros ou o combo dominicano, por poñer outro exemplo, dos 17.000 aos 25.000 euros en función do que estamos a contar de ese día de semana, día de fin de semana, do mes e tal. Para datas clave, por exemplo, un 15 de agosto, que é o día con máis festas do ano aquí en Galicia, hai orquestras contratadas con 2 anos de antelación ou máis. Non me extraña, non? É dicir, 12:34 minutos, non, Gloria? Imagínate levar a Panorama un 15 de agosto a túa localidade, se de normal ese caché, estános contando Bernardo, que pode estar cercano aos 40.000 euros. É unha pasada xa, Sí, tranquilamente, pero claro... Ríete de Jennifer López, que ven a Pontevedra este verano. Bueno, a Jenny non sei eu se ven por 30.000, nin por 40.000, cuidado. Por cada perna. Poñémonos noutro prezo. Pero sorpréndenche estes cachés? Non me sorprenden, porque ademais temos que pensar que unha orquestra non traballa todo o ano. Claro. O sea, traballa durante uns meses. En eses meses, a ver, o caché é alto. Bueno, é alto, hai que ver o que move e o que desplaza. Claro, porque estamos vendo... E o custe. Esa infraestructura, non, Patricia, que levan agora as orquestras. E non é só eso, é os salarios. Os salarios, claro. É dicir, xente de son, xente de iluminación, bailaríns... É que non che vale calquera, o sea, tú necesitas xente con experiencia para traballar nesta historia, o sea, non podes levar becarios con todos os respetos, levarlos para aprender. Estamos falando dun mercado que se profesionalizou tantísimo nos últimos tempos, non son as orquestas dos 80. No, gracias aos xulgados, no. Bueno, tamén. Claro, o tema legal. Eso é outro, sí, pero eso é outro tema. Pero aí estarás con que se empezaron a profesionalizar realmente aí. Sí. Estou de acordo contigo porque había que meterlle man de algún xeito ao despropósito que chegou, non? Porque había moitos cartos, pero non se estaba canalizando ben. O tema é que estamos nun punto no que a orquesta en Galicia está moi profesionalizado, moita xente vive dela e eu sempre penso que Galicia é a comunidade das 1000 praias e, señores, das 4.000 festas que temos cada verán. E iso hai no que encher. Pois fíxense, falando precisamente de cartos que moven as orquestras, estábamos contando Bernardo, o que lles custa as comisións de festas, pois imagínense que todos os veciños pois poñan cartiños para poder despois levar a súa localidade a todas estas grandes orquestras para que logo, Óscar, queremos alertar hoxe